Vale. Bueno, moi bo día a todas e a todos. Hoxe estamos aquí porque o Concello de Santiago de Compostela ven de aprobar na Xunta de Goberno de onte, 8 de marzo, o regulamento do Consello de Maiores de Santiago de Compostela e que non reflexa máis que a vontade deste grupo de goberno para materializar un acordo acadado polo Pleno Municipal en data 24 de outubro de 2019 e para dotar de autonomía propia o Consello Municipal de Persoas Maiores. Sí que é certo que o noso Concello tivo un regulamento de Consello Municipal de Persoas Maiores alá polo ano 2005, un regulamento que tamén foi aprobado en pleno. Naquel momento gobernaba no Concello o Partido Socialista en coalición co BNG. E no mes de xaneiro de 2012, xa gobernando o Partido Popular, derrogouse este regulamento de maiores e foi sustituído por o Consello Sectorial de Familia, Benestar Social e Igualdade. Un consello que apenas tivo recorrido e en máis de 9 anos de vixencia o que hai que decir é que a participación das persoas maiores neste consello a verdade é que foi casi inexistente. Ben, polo tanto, nos pensamos xa dende que chegamos ao goberno que o colectivo de persoas maiores, que por outra banda é un área específica dentro da propia configuración dos servizos sociais, era necesario que participara activamente no ámbito do noso municipio. Habida conta que o número de persoas de máis de 65 anos neste momento que están empadroados no noso municipio pois medra cada ano. Polo tanto, nos consideramos necesario facer efectivo o dereito á participación destas persoas maiores. Bueno, pois elas poden facer propostas, poden facer consultas, entendendo necesaria a constitución deste Consello que faga que todo isto pois sexa posible. Este Consello Municipal de Persoas Maiores é certo que nace de unha iniciativa popular impulsada principalmente e encabezada pola Plataforma de Pensionistas de Compostela que non ten outra finalidade máis que establecer unha canle de comunicación entre a cidadanía, esa cidadanía, xa digo, que é un número importante dentro da nosa cidade, esas persoas maiores, entre a cidadanía e a administración local. Creo que debemos posibilitar esa participación na vida cidadá, na vida política, na vida social, na vida cultural da nosa cidade e por eso a aprobación deste regulamento do Consello Municipal de Persoas Maiores de Santiago na Xunta de Goberno local que se celebrou onte, creemos que é un paso decisivo e un paso que vai ter que ser refrendado posteriormente no pleno municipal que se celebrará este mes. Eu, pola miña banda, nada máis, solamente expresar a miña satisfacción por ter levado a cabo este regulamento. Dende logo non sería posible sin as dúas persoas que hoxe me acompañan aquí, que, por certo, non dixen nada ao empezar, Chus Taboada e Teresa Furelos, pertencentes as dúas ao Departamento de Servicios Sociais, e que sin o seu traballo sería imposible ter levado a cabo. Chus vai nos explicar un pouquiño como foi o proceso ata chegar aquí. É certo que pasaron moitos meses, é certo tamén que nos vimos involucrados nunha situación de pandemia que non contábamos con ela, pero tamén é certo que dende casi o inicio do mandato empezamos a traballar no tema. Entón, vai nos explicar un pouquiño como chegamos a este regulamento, que hai que decir que é un regulamento consensuado con esa plataforma da que partiu esta iniciativa e que nos alentaba a que chegásemos a este destino. Gracias, Chus. Nada, pois
Pois a ver, un pouco como xa explicou Mila, isto partiu pois un pouco a iniciativa popular desta plataforma de pensionistas de Compostela. A raíz desa demanda fixemos un primeiro documento, un primeiro borrador. Tivemos varias conversas con eles e varias xuntanzas un pouco para ir perfilando ese documento. Chegou un momento en que, bueno, cando o documento estaba máis perfilado, expúxose públicamente para que todas as entidades ou todos incluso os particulares que quixeran facer achegas ao texto o puderan facer. Estuvo 15 días exposto ao público na web municipal. Bueno, sí que houve algunhas entidades do eido de persoas maiores que sí que se felicitaron un pouco pola iniciativa e amosaron un pouco a súa bueno, pues a súa que tiñan ganas, vamos, de participar nese Consello unha vez que estivera constituído, anda que o texto pois lles parecía que estaba ben, o texto do regulamento. Bueno, a partir de aí sí que xa se aprobou en Xunta de Goberno. Agora queda nada máis o trámite de aprobación do documento polo Pleno, posteriormente xa a Constitución con todas aquelas entidades que queiran participar no Consello. Ademais é un Consello que está aberto a participación das entidades en calquer momento, aínda que nun primeiro momento non queiran participar ou esperen un pouco a que arranque. Posteriormente sí que poden intentar ou solicitar que sean un membro máis do Consello, e a partir de aí todas aquelas iniciativas que nesta sección de maiores se queiran achegar para despois tomar en consideración por parte dos órganos municipales, pois será unha canle, eu penso que moi importante para ter en conta e para que eles poidan un pouco manifestar a todas as inquedanzas e todas esas necesidades que queiran achegar. Moi ben. Teresa, queres engadir algo? Yo simplemente matizar que cuando nos pusimos en contacto con todas las entidades de mayores del ámbito de la ciudad, también nos pusimos en contacto con administraciones clave en esta ciudad, como es la universidad y como es la Xunta de Galicia, que en Santiago tiene la sede del gobierno. Y ambas instituciones felicitaron a nuestra concelleira por la iniciativa. Una de las cosas que además percibimos a la hora de que en ese listado de entidades del sector de mayores que tenía el Concello de Santiago, pues estaba con teléfonos y contactos que estaban ya obsoletos. Entonces esto lo que nos hace es actualizar incluso el regulamento de asociacións que tiene el Concello para identificar todas aquellas que actúan de manera directa o indirecta sobre el colectivo de personas mayores, lo que nos hará en estos momentos, a raíz del Consello, tener una actualización de datos y de personas de referencia de cada una de ellas. Tenemos desde el Departamento de Servicios Sociales tenemos un convenio tamén con un grupo de personas maiores, Escola de Segunda Oportunidade, que tamén son todas ellas persoas maiores que tamén se acercaron a nuestras oficinas y nos felicitaron por la iniciativa y ya mostraron Compostela Solidaria, y mostraron su deseo de formar parte. Como bien dijo Chus, nos queda el último paso, que dado que este reglamento es un reglamento orgánico, requiere la aprobación por parte del Pleno con una mayoría absoluta de los miembros, que no dudamos que ese trámite va a ser posible pues el último jueves de este mes de marzo. Efectivamente, el retraso fue dado
por la declaración del estado de alarma ahora mismo hace un año, que suspendió todos los plazos administrativos, lo que nos hizo retrasar 5 o 6 meses lo que es toda la tramitación de este trámite. Yo creo que una vez que tomó posesión este equipo de gobierno, creo que fue uno de los primeros temas que se puso encima de la mesa y de las cuestiones más importantes que el nuevo equipo de gobierno en el año 19 quería sacar adelante, y ahora es un poco el fruto de todo ese interés y del trabajo. Bueno, pois pouco máis que engadir. Sí que é certo que foi un traballo de tempo. Quizás nos pretendíamos facelo nun período de tempo máis pequeno, pero as cousas son como son e veñen como veñen. O certo é que agora por fin temos ou vamos ter un Consello Municipal de Maiores, creo que imprescindible para a actividade social desta cidade, e que, bueno, que estamos contentos de que así sexa. É verdade que o último paso é leválo a pleno municipal. Nos celebraremos unha comisión informativa antes deste pleno con todos os grupos municipais, e antes desta comisión, por suposto, farelle chegar o documento deste regulamento para que eles teñan, sean plenamente conscientes do que vamos a falar nesa comisión e o que vamos a aprobar no pleno municipal. ¿Alguna pregunta? Non sei se me poderían decir que entidades sociais se mostraron interesadas en participar, aparte de Compostela Solidaria, que creo que apuntei, outras? A ver, poden ser, incluso moitas veces non teñen por que ser entidades como tal, poden ser incluso movimentos de persoas maiores, sin que estén constituídas como tal. Entón, sí que hai tamén unhas aulas de terceira idade, creo, non sei como se chaman, na universidade, que... Cuarto ciclo. Sí, as de cuarto ciclo, sí. Que o cuarto ciclo, que son, bueno, pois eso, as aulas que hai na USC para xente maior, que sí que de alguna maneira teñen inquedanza en participar neste Consello. Podería tamén comentar algún tema que se poda previsiblemente tratar no Consello, en que dirección poderían ir os temas que se poden tratar, para que nos fagamos unha idea de que tipo de temas se poden tratar neste Consello. Bueno, a vida conta de que este Consello, pois xa digo, leva anos sin funcionar. Sí que é certo que a nosa pretensión é precisamente escoitar deste colectivo cales son as súas inquedanzas neste intre, e traballar un pouco sobre as propostas que este colectivo nos faga. Antes falábamos de Compostela Solidaria, o da plataforma pensionista é moi importante, porque xa digo, elas foron parte activa, impulsaron este tema. De feito, bueno, pois elas estaban desexando que isto saíra adiante. Pretendíamos leválo no pleno deste mes pasado e non foi posible. Entón, eu creo que ahora estarán... Pero xa digo, nós o que esperamos é que sean precisamente estes colectivos os que poñan riba da mesa eses temas que neste momento lles xeneran interés ou inquedanza ou ganas de resolver algún tema que nós, como entidade local, podamos ter competencia para botarlles unha man. Algo máis? No? Bueno, pois moitas gracias e esperemos que no pleno salga isto adiante. Esperemos que sí. Peña. Pregunta Marga Mosteiro. ¿Cuáles son las funciones del Consejo? Bueno, ¿Es órgano consultivo? Sí, es órgano consultivo, sí. Pues nada, sí, a ver, están definidas no regulamento, é un pouco para non salir do que pon, vamos a ler se queredes. Mira, as funcións do Consello Municipal serían promover, colaborar e asesorar na realización de estudios sobre a situación das persoas maiores no municipio de Santiago de Compostela, cuyos resultados sirvan de base para calquer proposta de actuación.
potenciar a participación das persoas maiores nos asuntos municipais, fomentar o asociacionismo entre as persoas maiores e prestar o apoio e a asistencia que lle fose requerida, propoñer a adopción de medidas dirixidas a eliminar os obstáculos que dificultan a integración real e efectiva da veciñanza maior de Santiago de Compostela na sociedade compostelá, impulsar a colaboración e cooperación entre asociacións e entidades, xa sexan públicas ou privadas, que desenvolvan actuacións para a promoción das persoas maiores, velar polo cumprimento dos acordos do propio Consello, actuar como receptor de información municipal para comunicala e difundila entre os colectivos de persoas maiores. Algo máis? Bueno, pois moi bo día.